Ateneo de Santiago sempre organiza unha xornada de reflexión e valoración postelectoral dos diferentes comicios que se van celebrando. Neste caso, evidentemente, se trata ademais dunha ocasión moi especial pola repercusión, pola fragmentación do abanico político parlamentario, polas circunstancias que coincidiron nesta campaña electoral. E para iso temos con nós a 4 personas moi especializadas no seguimento da información política e que nos van a axudar justamente a facer esa valoración, esa posta en común, para despois, evidentemente, abrir un debate co público no que todos podan intervir. Temos con nos a Fernando Salgado, que vai a facer un pouco de moderador da mesa, e evidentemente é unha persona que, aparte de ser socio do Ateneo, ten un amplísimo historial como profesional do periodismo e tamén como político. Eu creo que desas escasísimas personas en donde a profesión periodística e a militancia política son dignamente compatibles, non? Porque sempre xogou papeles como moi acertados nos dous bandos. Ele é unha persona con un amplísimo historial como periodista primeiro do Mundo Obrero, de La Voz de Galicia, onde foi redactor xefe, director del Progreso de Lugo, ten unha amplísima tamén dedicación política como conselleiro de Economía no goberno tripartito de González Laxe, como director xeral de Comunicación no goberno bipartito, como profesor universitario en la Facultad de Economía da Universidade da Coruña e na Facultad de Ciencias da Comunicación de Santiago. Evidentemente estamos ante unha persona que eu creo que ten un gran conocimento da realidade social e política deste país. Tamén está con nos Domingo San Pedro, que é un experimentado cronista político da Voz de Galicia, onde leva moitos anos facendo información política e facendo, evidentemente, un seguimento da actividade parlamentaria e política en general, que nos vai tamén a aportar a súa visión. Beatriz Vila é unha xornalista tamén licenciada na Facultade de Santiago, pero tamén dunha amplísima experiencia política ligada á información da xencia, non de medio de comunicación, sino, en este caso, da xencia Europa Press, na que é nada menos que redactora xefa de política e que tamén ten un conocimento moi exhaustivo da realidade política galega. E, por último, unha persona tamén coñecida de todos, Antón Losada, que tamén é un profesor de ciencia política da Universidade de Santiago, pero tamén tuvo unha amplísima experiencia como xestor de medios, tamén no Grupo de Voz, e evidentemente tamén como unha actividade política moi intensa como secretario xeral da Vicepresidencia da Xunta no goberno bipartito. E hoxe en día é prácticamente, podríamos decir, unha das primeiras figuras da análisis política nos medios de comunicación de ámbito estatal, onde o podemos ver no programa da Televisión Española, o seguimos tamén na cadena SER. É unha persona que está en moitos sitios e que tamén nos pode aportar unha visión, creo que moi interesante. Bueno, pois con eles quedamos. Fernando, cando te diga. Boas tardes a todos e a todas. Eu, en primeiro lugar, quería expresar, en nome dos 4 colegas que estamos aquí nesta mesa, expresar o noso agradecemento ao Ateneo de Santiago por convidarnos a esta reflexión post-electoral. Non sei o que resultará, pero, dende logo, o día escollido, este luz de Ateneo soleado e primaveral, non podía ser máis oportuno. Como dirían os periodistas cando se poñen así pedantes, non? É un asunto de rabiosa actualidade o que nos trae hoxe aquí, porque onte máis ou menos a estas horas ainda estaban a pechar os colexios electorales. Non sabíamos daquela que era o que iba a pasar nesas eleccións que tanto os candidatos diversos como os medios de comunicación deron en decir que eran decisivas. Bueno, isto como din casi sempre non o sei, pero dende logo algunha característica distinta
o máis relevante que outras tiñan polo que se ve. E 24 horas despois, pois aquí estamos, non? Aquí estamos para analizar e compartir o que pasou. Hai máis de 30 anos, durante a raíz dun episodio político relevante en Galicia, que comenzou, pois, digamos, con un alzamento contra o goberno de Alborna, e rematou cunha moción de censura. Aquilo todo intentou resumilo Manuel Iglesias Corral, ben coñecido político, cunha frase, digo, sintética, rotunda, que además fixo fortuna no futuro, dixo, pasou o que pasou. Bueno, pois eu, para presentar precisamente o que pasou onte nesas eleccións, podría recurrir a Iglesias Corral e quedarme aí, pero vou ser un pouco menos, un chisco menos lacónico que a él, e, polo tanto, explicar en moi pouco tempo, porque en realidade seguro que está na cabeza de todos o que pasou onte, non? Dicir, bueno, pasou que o Partido Socialista gañou as eleccións con 123 escaños, despois de 11 anos, era a primeira vez que gañaba, pasou que 7,5 millóns aproximadamente de votantes apoyaron ao partido de Pedro Sánchez, e pasou tamén que os electores de alguma maneira abrironlle varias posibilidades de fixar pactos tanto á súa esquerda como á súa dereita. Pasou que o Partido Popular, un dos dous partidos do goberno que sempre gobernou nestes 40 anos de democracia, se suprimimos os primeiros tempos da OCDE, pois tuvo un descalabro que califican tamén con esa palabra tan tópica de sempre de histórico, pero certamente neste caso sí, porque nunca caeu tan baixo no número de deputados, perdeu a mitade dos escanos cos que contaba e quedou a 12 puntos do vencedor do Partido Socialista, o sea, unha distancia importante. Pasou que entrou por primeira vez a extrema dereita no Parlamento Español, xa o fixera previamente no Parlamento de Andalucía, quizáis non con tanta forza da que sinalaban as expectativas e as enquisas, os sondeos electorais, ao final quedouse en 24 escanos, se non me confundo ahora mesmo, non? É pouco máis do 10% dos votos. Pasou que Ciudadanos recibiu, segundo dixo ademais o seu líder, unha noticia boa e outra mala, non? Aumentou 25 escanos, esa é a parte boa, e ademais casi pilla o PP, está aí en condicións ao mellor de disputarlle o liderazgo de xefe da oposición no seu día. E a mala, que non conseguiu ser o que pretendía, según el dixo tamén no seu día, ser o verdugo de Sánchez, tampouco ser o vicepresidente nunha coalición das tres dereitas, nin xefe da oposición a xulgar porque ainda ten menos escanos que o Partido Popular. Pasou que Unidos Podemos, perdeu 29 escanos e trata de confortarse co acceso ao poder en alianza co Partido Socialista. Porque, como ben saben todos, desde logo, como sabe o andaluz Moreno Bonilla, non hai mellor consolo para unha derrota que o bastón de mando, que eso consola moito. Pasou que en Galicia, por primeira vez nos últimos 40 anos, eu creo que nunca sucedeu, pero agora diránllelo os analistas, o Partido Socialista superou ao Partido Popular en votos e tamén en escanos, neste caso en escanos ao Congreso. Non me estendo máis porque, primeiro, non quero excederme no tempo, e segundo, porque o propósito que nos trae aquí non é este que acabo eu de ensayar ou de describir o que pasou, senón de interpretar o que pasou, que é unha cousa ben distinta. E interpretalo, pois, da man dos tres prestixiosos analistas que nos acompañan, dos que xa Xosé Ramón Pousa fixo un pouco a semblanza, e a quen lles prego que sexan breves, interveñan na súa consideración non máis de 10 minutos, non por máis motivos, senón para que podamos despois as súas reflexións, as súas cavilacións sobre o que pasou onte, que as podamos compartir entre todos, que podamos todos falar dese asunto. O sea, como diría un periodista, non describir a situación, senón saber o porqué e o como pasou o que pasou. Pola miña banda, nada máis, entonces, pois deixos de momento en máis destes tres especialistas. Gracias.
Bueno, empezo eu así por seguir a orde. Seguimos a orde xa, aquí da mesa. Exactamente, e, bueno, ante todo, quero agradecer este convite, non? O poder estar aquí con compañeiros moitos da casa dos que aprendemos cada día, e gustaríame empezar por situar un pouquiño o marco, non? O marco destas eleccións. E eu resumiría en dous grandes rasgos, porque eu penso que axudan a entender o resultado electoral de onte e o que vai a ocurrir a partir de hoxe, non? E estes dous elementos, por un lado, un é un paradoxo en realidade, porque Andalucía, é dicir, as eleccións de onte e o que ocurriu onte non se entende se primeiro non tiveran uns meses antes se non se tiveran celebrado as eleccións de Andalucía, non? As eleccións andaluzas que ao final demostrouse que lle fixeron un gran favor a Pedro Sánchez e eu atreveríame incluso a decir que un gran favor a España, non? É dicir, porque o feito de que houbera sondaxes de todo tipo, non? Favorables a unha vitoria xa cantada de antemán do Partido Socialista, o feito de que ningunha enquisa prevera a irrupción dun partido como Vox coa forza coa que irrumpeu en Andalucía, pois provocou unha desmovilización, non? do voto de esquerda, que iso acabou alarmando de alguna forma pois a todo o electorado de Despeñaperros para arriba, non? Iso é a foto de partida destas eleccións, iso é o que asombrou, non? no resto de España, e a outra foto é a que vimos na Praza de Colón, non? É dicir, aquela evidencia que ao principio víamos así a Ciudadanos un pouco incómodo con aquela alianza a tres, non? En Andalucía, pois que se non quería retratarse cos outros e tal, pois despois tivemos a foto da Praza de Colón, donde ao principio había xente que non quería estar, pero ao final acabaron estando todos. Acabáronse, o propio presidente da Xunta acabou adiantando un voo desde Nova York para estar ali, non? O propio presidente de Andalucía o mesmo, é dicir, ao final acabaron todos pasando revista ali na Praza Colón, pois é outro elemento que a vista da xente, non? Pois fixo, doulle verosimilitude á posibilidade de que as tres dereitas, as tres forzas da dereita sumaran ante un potencial goberno, non? Esa manifestación da Praza Colón fíxose con un obxectivo. Primeiro, para denunciar unha suposta ruptura de España e unha claudicación de Pedro Sánchez ante o independentismo catalán, pero, sobre todo, co obxectivo de forzar unha convocatoria de eleccións, non? Por tanto, as eleccións acabáronse convocando. É dicir, o que se pedía nesa manifestación acabouse facendo, e eu penso que bastante arrepentidos están posiblemente os que ali se manifestaron de ter pedido o que pedían, non? Porque, en fin, a presencia da ultradereita naquela manifestación acabou arrastrando cara ao seu discurso, cara ao seu espacio político, a todas as demais forzas, non? E ese foi o esquema de xogo no que se plantexou toda a precampaña que acabamos de vivir, non? É dicir, esa posibilidade que actuou como unha imaxe moi poderosa para os electores, esa posibilidade de que un partido chegue a cabalo ás institucións e que poda formar goberno, influir, tomar decisións que poden afectar a nosa vida diaria. Iso foi unha imaxe moi poderosa que activou, digamos, a todo o electorado progresista e de esquerdas, non? É dicir, a esquerda pódeselle ganar, evidentemente, cando se dá por cantada a súa vitoria, e entón, bueno, pois van á playa, van a outro sitio e deciden non ir a votar porque xa pensan que a vitoria está de antemán. Pero non se lles pode ganar nunca cando realmente de alguna forma se encenden as alarmas pois con posibilidades como esta que era bastante real, non? Eso activou un movimento, unha corrente de voto útil en torno ao Partido Socialista, e ao final pois acabouse dando a carambola, non? É dicir, o que parecía que iba
hubo moitos agoreiros da pasoquización do Partido Socialista, de que iba a ser o seu fundimento, a súa desaparición. Hubo referentes en outros países a nivel de Europa de que podía caer nese mismo burato. Vímolo en Francia, vímolo en Grecia, vímolo en Italia, vímolo en moitos outros países. Aquí non estaba descartado que eso pudera ocurrir, pero ocorreu todo o contrario. É dicir, ao final, a chegada inesperada ao goberno de Pedro Sánchez deixou nas súas mans a posibilidade de marcar a axenda política, deixou nas súas mans a xestión do Consello de Ministros e a publicación do Boletín Oficial do Estado e, ademais, mantivo ante o electorado en frente a posibilidade de que a dereita pudera sumar con un goberno de ultradereita, escorando todo ese discurso político cara a un extremo, deixou baleiro, por decirlo así, o centro político para que non quixera ocupar, e como non había outro, ocupouno o Partido Socialista, por así dicirlo. Por tanto, ese é o esquema de partida, os dous grandes hitos nos que eu resumiría todo o clima de pre-campaña e de campaña, e de aí chegamos a unhas eleccións onde está moito máis definida a posibilidade de formar un goberno que antes, é dicir, está incluso máis clara a posibilidade de constituir un goberno dunha forma máis nítida da que tuvo incluso Mariano Rajoy nas dúas ocasións anteriores, porque hai distintas sumas que poden dar lugar tanto a unha investidura como a un goberno con diferentes esquemas de maioría. Eso é o que vimos ata onte, é o que empezaremos a ver a partir de agora, e iso ten unhas implicacións tamén para os seguintes días que iremos vendo tamén aquí en Galicia. Un apunte respecto a Galicia, acaba de indicar Fernando, hai un anaco, e é un fito histórico. Galicia era a única comunidade de toda España donde o Partido Socialista nunca ganara unhas eleccións. Nunca ganou unhas eleccións municipais, entendendo, evidentemente, ganou en algunha cidade, ganou en moitas, pero no seu conxunto nunca ganou unhas eleccións municipais, nunca ganou unhas eleccións europeas, nunca ganou unhas eleccións xerais. Era a única comunidade que se resistía. Hai feudos históricos do Partido Popular, por exemplo, Castela-León, donde as primeiras legislaturas da historia da democracia se impuxo o Partido Socialista. Galicia non. En Galicia nunca ganara o Partido Socialista. 37 anos nesa situación. Por tanto, o que ocorreu onte é inédito, métenos de alguna forma nunha situación novidosa e con moi pouco marxen para reaccionar os partidos, porque dentro de nada, dentro duns días, pasaremos este fin de semana e estamos novamente en campaña. O discurso vai a ser o mismo, a situación e o esquema de xogo vai a ser moi diferente e posiblemente os partidos que onte recolleron un importante resultado electoral aproveitarán o que se lle soe chamar ese vento de cola para intentar revalidar o resultado nas municipais, que eso xa sabemos que vai a ir por barrios, porque en cada sitio ten un candidato, unha marca, os partidos e as candidaturas están nunha situación diferentes nun sitio ou nunha cidade con respecto a outra, pero en xeral a situación, penso eu, que lle ben encarada ao Partido Socialista, e iso pode ter moitas implicacións e algunhas delas bastante negativas para o Partido Popular en Galicia, que sabemos que viña mantendo unha hexemonía en termos históricos moi importante. Boa tarde. Recolla a testemunha do meu compañeiro parlamentario Domingo San Pedro, co que compartimos moitas tardes parlamentarias no Pazo do Hórreo. Aproveito tamén para dicir o agradecemento que quería facer ao Ateneo por convidarme,
E aproveito tamén para desvelar que eu, como son aquí a máis nova, a parte da única muller, pois eu como xornalista, como bolseira, cubrín eventos cando eles tiñan, ambos os dous tiñan responsabilidades políticas. Entón estou aquí un pouco moi arroupada por xente que eu coñezo ben, ainda que eles me coñezan menos. As primeiras, como serías, ainda non as Estaría nacendo. Esas ainda igual non estaba. Presentoume perfectamente o profesor, que tamén foi meu profesor, Xosé Ramón Pousa, pero quería tamén aproveitar para comentarvos que eu son membro da Asociación Xornalistas Galegas. Quería comentárvolo para que seipades, non, que existe esta asociación e que naceu para darlle unha perspectiva de xénero tamén aos medios de comunicación e non incluir as problemáticas e a situación das mulleres. E digo isto porque vou non troncar coa situación política electoral que saliu das urnas. Supoño que todos nos demos conta de que non hai ninguna muller candidata, nin ninguna posibilidade de que haxe unha muller presidenta do goberno. É certo que houve dúas mulleres que intentaron gañar as primarias internas, como foi Soraya no PP, Soraya Sáenz de Santa María, e Susana Díaz no PSOE, e as perderon. Pero quizáis tamén eu quería plantexarvos, e quizás no debate se poda falar disto, porque as mulleres perderon estas primarias internas, igual tamén un reflexo da sociedade. Quería deixalo aí, porque xa que son desta asociación, tamén quería darlle este toque de mulleres para que reflexionemos todos, porque aquí da parte vexo que estamos moi ben representadas, non sei se 50-50, pero sí que hai unha boa proporción. Collo a testemunha do meu compañeiro Domingo Sampedro, porque aquí está Antón Losada, que fará un análise do ámbito estatal que seguramente moitísimo máis precisa da que eu poda facer, para seguir falando de Galicia e do panorama electoral que se nos veñen encima, porque en 15 días arrancamos outra noite electoral, nun mes vamos a estar votando outra vez, e quería aproveitar para darvos un dato. Efectivamente, é a primeira vez en casi 40 anos que o PSOE gana unhas eleccións en Galicia, e ademais nas anteriores eleccións xerais o PP tivera en Galicia, quero dicirvos ben o dato, 144 maiorías absolutas nos concellos. Falamos daquela había 314 concellos, ahora son 313. Bueno, nun repaso de hoxe de todos os concellos, podo dicirvos que o PP reduciu este número a solo 42, a maioría en Ourense, que acumula 30. É dicir, foi un retroceso electoral moi grande. Que podo aportar neste sentido? Que eu non considero que sexan extrapolables os datos. Aquí houve unha grande movilización, como decía precisamente Domingo Sampedro, porque a esquerda votou para frenar a dereita, como se dicía, non, en campaña electoral. Había ese temor a que gobernaran Ciudadanos, PP e Vox. E cando onte mirábamos os datos de participación, bueno, non sei, eu non estaba na mesma sede que Domingos, pero comentábamos, esta movilización vai a ser para ben ou para mal? Bueno, respetando evidentemente todas as opcións políticas, moita xente consideraba para ben que Vox non fora determinante e para mal que sí que o fora. Bueno, finalmente o que arroxaron as urnas foi unha non posibilidade, mellor, unha non posibilidade, non está moi correcto dicilo así, de que Vox non sexa determinante nun goberno. Creo que niso, e volvo a entroncar co que dixo ao principio, tivo moita relevancia a parte social que se viu nos debates, tanto televisivos como tamén nos xornais, e a movilización tamén das mulleres, que tamén ven do 8 de marzo, que sabemos que houve grandes manifestacións en todas partes e en Galicia concretamente. Neste sentido, quería dicir que nesta campaña electoral falouse moito de Cataluña, pero falouse moito de temas como o aborto, como os ventres de alugueiro, todos estes asuntos que nunca estiveran con tanta presencia no debate electoral, creo que sí que fixo mobilizar a moita xente, porque creo que si é algo que foi transversal para moita xente, que os retrocesos, que a parte social non se podía retroceder, que na cuestión económica podemos estar máis ou menos de acordo cos partidos políticos, e creo que aí pois
unhas veces ganan uns, outras veces ganan outros. Pero hai certos avances sociales no que non queríamos retroceder e eu creo que eso foi o que saliu das urnas. De feito, o discurso, como dicía tamén Domingo San Pedro, despois da foto de Colón, escorouse a dereita por parte do Partido Popular, por parte de Ciudadanos tamén, e iso creo que poido ser unha das razóns polas que non sumaron finalmente esa maioría nas urnas. E volvendo ao tema de Galicia, porque foi un pouco no que eu quería centrar o meu discurso inicial, e xa non me estendo, Fernando, que non quero pasarme deses 10 minutos. Sí que quería salientar eso, que non creo que sexan extrapolables, pero sí que marcan unha tendencia. E sí que creo que os cidadás, as cidadás, temos a tendencia a ter unha memoria a curto prazo no ámbito político, e vimos dunhas urnas, temos que repetir voto, e aparte de que nos poida supoñer un esforzo volver a acudir, hai xente que lle pode supoñer un problema, ou por vagancia, ou por deixadez, ou porque xa votou. A marxe desa cuestión, sí que creo que pode beneficiar ao Partido Socialista por ese evento de cola que falamos tamén moito, tanto os políticos como os xornalistas. Pero tamén quería subrayar que non creo que aquí Feijóo sexa o responsable da perda da maioría popular. O sea, a xente aquí en Galicia non votou pensando en Feijóo, creo que votou pensando no discurso de Pablo Casado, que non creo que o identifiquen palabra por palabra co actual presidente da Xunta. Aínda que, evidentemente, cando hai unha victoria, tamén se lle fai, digamos, responsable meritorio desa victoria. Cando hai unha derrota tamén hai que facer unha reflexión, pero eu creo que non foi el quen perdeu as eleccións, pese a que se implicou, e incluso foi a Madrid o venres de peche electoral a arropar a Pablo Casado nunha actuación inédita por parte do presidente Feijóo. E nese mesmo sentido, pois creo que tamén nas municipais vai haber que agardar. Hai o que dicía tamén Domingos, recolle as súas palabras porque falou antes, vai haber moitas candidaturas, hai nas eleccións municipais, quería dicir, hai unha diversidade distinta. Si se van a comparar os datos das xerais, prácticamente nunca se corresponden cos datos das municipais. Despois podemos concretar, por exemplo, pois unha formación política, o BNG, que non conseguiu ningún diputado en Pontevedra, que alcanza a primeira forza política, pois sigue sendo quinta, no ámbito das xerais. Quero dicir, non son datos que se poidan traspasar sempre a unhas eleccións a outras, pero sí que vai a supoñer, evidentemente, un beneficio, neste caso, para o Partido Socialista. E xa dou a palabra e despois quedamos para as preguntas. Bueno, boas tardes, noites, moitas gracias ao Ateneo polo convite, moitas gracias aos compañeros por estar aquí, gracias a vostedes tamén por ter acudido a esta iba a dicir hasta aquelarre, pero me parece que era a expresión adecuada. Bueno, a ver, eu máis que repetir o que pasou, que creo que xa temos todos claro, non? É dicir, eu creo que o titular é moi claro, a esquerda pode gobernar, a dereita non. Esa é a conclusión despois dunha campaña electoral onde estuveron coméndonos a cabeza que el bloque de la derecha se va como tres, no, el bloque de la izquierda, no el bloque de la derecha. Bueno, a conclusión é que a esquerda pode gobernar e a dereita non, non? O interesante é averiguar por qué. E agora, mentras non teñamos enquisas electorais que nos digan un pouco, que nos intenten explicar as razóns do voto, todas as teorías son boas, non? E é bo que hai moitas teorías. Eu vou disentir un pouco de algunhas que xa se dixeron, non exactamente aquí nesta mesa, pero que levo escoitando ao longo do día, non? Onte, se algún veu programa de televisión
o especial de Televisión Española era realmente moi tierno ver a Pedro J. Ramírez dando voltas o que pasara en Cuenca, non? Que Cuenca para arriba, tamén tengo obsesionado con Cuenca para arriba ou Cuenca para baixo, non? Entonces, claro, a teoría era que, claro, el PP ha perdido porque se presentaron más. No te jode, claro, si te presentas tú solo, vaya razonamiento. Si no se hubieran presentado Vox y Ciudadanos, el PP habría ganado, joder, y si no se presenta el PSOE y nadie, seguro que gana. Franco las ganaba todas. Entonces, claro, este tipo de razonamientos. Entonces, ¿qué pasó? Bueno, eu creo que pasou que acabou unha excepcionalidade que había en España, que era realmente excepcional e non hai unha experiencia homologable no noso entorno de que a dereita este representada prácticamente en régimen de monopolio por un único partido. Entonces, a nosa dereita é por fin unha dereita europea, donde hai un partido de dereita conservador, hexemónico, bueno, neste caso temos dous peleándose por ver quen é máis hexemónico. Perdóname que me ría, porque, claro, falar de hexemónico con 66 diputados e 58 é un pouco... E, pois, hai un partido máis na dereita, digamos, máis extrema, na dereita extrema, na ultradereita, como lle queran chamar. O que era normal era o que vivimos na política española, despois dun proceso realmente moi duro, que nos anos 80 a dereita chega á conclusión de que a única maneira de derrotar o Partido Socialista de Felipe González é un proceso de unificación que non ten paragón en toda Europa, e abordan precisamente un proceso de unificación territorial impresionante. É dicir, algún día se estudiará con detalle o traballo de unificación de toda a dereita que fixo o Partido Político. Bueno, a dereita volve ao que era a dereita nos anos 80, nos anos 90. Entón, é o final dunha situación excepcional que se mantuvo en parte pola habilidade do Partido Popular, en parte pola súa capacidade para ganar eleccións, pero como toda a situación de hexemonía, pois non é sostible no tempo. É dicir, era cuestión de tempo, igual que lle pasou ao PSOE, que esa hexemonía acabara rompendo por algún lado, porque non hai, as hexemonías non son sostibles no tempo, non? Entón, aí, máis que preguntarnos por qué, porque era inevitable, o interesante é ver hacia onde vai e cara a onde vai, non? E aí, o interesante das municipales non é quen vai ganar, quen vai perder, porque eu non creo que haya variacións moi significativas nos resultados de ganadores e perdedores. Eu creo que a esquerda vai volver a ganar esas eleccións, sino que vai ser a segunda volta das primarias da dereita. O Partido Popular non se pode permitir que Ciudadanos se volva a mollar a barba, moito menos que o sorpase, pero que Ciudadanos tampouco se pode permitir quedarse 2 veces seguidas a las puertas de. Entón, eso que realmente, vamos a ver, por eso yo decía onta Pedro J, está preocupadísimo con lo de Cuenca, dice, tranquilo, porque lo de Cuenca va a ir a peor, o sea, no va a ir a mejor, va a ir a peor, o sea, se van a presentar divididos y se van a pelear mucho más. Y entonces, eso é un pouco o que eu creo que pode ter todo o mundo, en España, como sempre en política, enterramos moi rápido e moi mal, non? Todo o mundo xa está liquidando o Partido Popular. Bueno, eu... Como dicen os ingleses, hold your horses, ¿no? Contengan los caballos todavía, porque o Partido Popular sigue sendo un partido político que ten unha capacidade de resistencia e de supervivencia que eu creo que non convén infravalorar, ¿no? E depois hai unha segunda cuestión que a mí me empeza a inquietar un pouco, que eu creo que estamos cometendo todos o mesmo error que cometimos durante a campaña, ¿no? Durante a campaña todo lo explicábamos con Vox. Vox para arriba, Vox para baixo. E agora que se han abierto las urnas e Vox non era para tanto, seguimos explicando todo en función de Vox. Entón, claro, unha forza que ten 24, 25, 26, 24, e o 10% do voto non pode explicarlo todo. É dicir, aquí eu creo que pasaron moitas máis cousas. Si realmente o factor explicativo dos resultados fora a movilización, tanto na dereita como na esquerda como Vox, bueno, o Partido Socialista teria obtido uns resultados moi superiores aos que obtuvo. E que de feito esperaba. Porque, hombre, estamos moi cerca de... Eu creo que cando Pedro Sánchez decía estamos moi cerca, non tenía na cabeza 122 diputados, nin quedarse por debaixo do 30%. O sea, se Vox realmente fora o gran factor movilizador, que non digo que non explica unha parte dos resultados, pero creo que explica a parte proporcional que lle corresponde.
pois seguramente se teria concentrado o voto moito máis no voto que era realmente útil para parar a la extrema derecha, que era o voto, o partido con máis posibilidades de parar en todo o territorio al trifachito, como se decía, ¿no? Podemos se teria afundido, como pronosticaban as enquisas, e o nacionalismo non teria obtido o resultado espectacular que tuvo, porque o gran ganador da neta electoral de onte foron os nacionalismos, o vasco e o catalán. Foron os que realmente obtuveron os seus objetivos. Pois a Esquerra Republicana ganou por primeira vez as eleccións en Cataluña, 15 diputados. Junts per Cataluña, que as enquisas lle daban 3 ou 4, 7. E, bueno, o PNV ganou, eu creo, por primeira vez na historia nas 3 provincias, ten 6 diputados, porque Bildu vai ter grupo parlamentario propio. Se acabou lo de Bildu un grupo mixto, grupo parlamentario propio, ¿no? Entón, eu creo que a explicación do que, xa vou acabando, a explicación do que pasou é un pouco máis complexa, e eu creo que ten que ver con algo que dice Enrique Juliana, co que eu estou moi de acordo, que estas eleccións iban de España, de que idea de España temos. E é probablemente as primeiras eleccións nas que se planteou con tanta claridade que hai dúas visións, non vou dicir dous modelos, dúas visións de España. A que representaba a Plaza de Colón, que é esa visión xerárquica, pechada, centralizada, donde España con unha pirámide onde está Madrid, e desde Madrid irradia toda a sabiduría hacia abajo, e todo lo demás son os terminales, ¿no? E pois outra visión, que non vou dicir plural, porque me parece que é unha palabra, pero vou utilizar un término de Robert Dole, o politólogo americano, que é a España poliárquica, é dicir, con moitos núcleos de poder. Unha España moito máis plural, moito máis poliárquica, onde o poder está moito máis repartido e onde hai unha visión, os discursos moito máis integradores e moito máis abertos. E iso foi o que ganou onte pola noite. Eu creo que a gran noticia onte pola noite é que o discurso da política lle tumbou o discurso da antipolítica. E ganaron as mensaxes que apostaron polo diálogo, polo entendemento, polo respeto ao outro, pola búsqueda de acordos, por unha visión moito máis aberta do que ten que ser España, se que ten que ser algo, e foron derrotados os discursos desta visión enrocada, centralista, recentralizadora, xerarquizada do que ten que ser España, non? E eu creo que iso é o que explica, por un lado, os resultados do PSOE, tamén os resultados de Podemos e, sobre todo, os resultados dos nacionalistas, non? Que eu creo que, efectivamente, onte se votaba máis que nunca nunhas eleccións sobre a idea de España. E claramente creo que a lectura que hai que fazer é que a España da Plaza de Colón resultou derrotada de unha maneira absolutamente contundente, a súa dialéctica, o seu argumentario, os seus discursos, e se algo vamos a ver daqui aos municipales é ver como xiran e como abandonan parcialmente esos discursos. A pregunta é que non fai antes, se o fai o Partido Popular ou o fai Ciudadanos, para volver ao centro, que é onde se ganan as eleccións no caso da dereita. E foi un triunfo, eu creo que contundente, moi contundente, de outra idea de España, que non ten por que ser un Estado unitario, sino de outra concepción do que ten que ser España, que é unha visión moito máis, insisto, moito máis plural, moito máis aberta, moito máis integradora, e moito máis basada no entendemento e no respeto mutuo, no respeto ao diferente, no respeto aos que queren vivir noutro país, noutro tipo de sociedade, noutro modelo de entendemento, noutro modelo territorial, non? E eu creo que esa é a mellor noticia que nos deixou, e xa remato, a noite de onte, non? Que por primeira vez en moito tempo volveu a ganar a política e perdeu a antipolítica. Nada máis, gracias. Ben, pois a partir de aquí abrimos un coloquio. A ver, por aí se pide unha palabra. Hola, boas tardes. Esta mañá a bolsa empezou a caer hasta 80 puntos. Saliu a vicepresidenta dicindo que posiblemente poderían gobernar sós. Logo saleu a señora Botín e dixo que era máis conveniente pola a economía global que Ciudadanos e PSOE
se puxeran de acordo. Bueno, pois a estas horas rematou a bolsa con 11 puntos positivos. Pregunta, quere decir que o poder con P mayúscula é o que realmente dicir, coller o teléfono e dicir como fagas isto tes 50.000 parados máis dentro dunha semana, ou realmente o poder con minúscula é efectivo neste país e en outros países? Gracias. Bueno, eu, por abrir, eu creo que o único do dato a bolsa, o único que confirma é que a bolsa está chea de gilipollas. O sea, que o único que podemos confirmar é que a bolsa está chea de gilipollas. O sea, eu non lle daría ningún valor, ninguna lectura política porque a bolsa funciona de outra maneira, non é un indicador económico, é outra cosa. É dicir, se xoga, digamos, cas incertidumes, se xoga cos tempos, cos ritmos, e depois, como non nos cansamos de ver no cine, efectivamente é moito gilipollas na bolsa, non? Entón, eu creo que o que pasou hoxe, ao longo do día, foi que se empezaron a poñer as pezas no tablero, non? Eu, se fora vicepresidente do goberno, tamén teria dito o mismo. Antes de sentarme a negociar con calquera, fixo unha posición de máximos, que quero gobernar en solitario, porque a partir de aí podo ir graduando a miña posición e podo negociar. Se me sento xa dicindo que estou disposto a asinar un goberno de coalición, pois hai todo un terreno de negociación que xa cedí, non? Entón, eu creo que aí a posibilidade dun pacto ao PSOE de Ciudadanos a día de hoxe é imposible. Primeiro, porque Albert Rivera tiene al alcance de los dedos ser o líder da dereita, o líder da oposición, o do centro-dereita, como lle queramos chamar, e claro, neste momento pactar, neste momento, a corto plazo, pactar algo, facilitar ao goberno, o sea, pasar a decir que echar a Sánchez é unha emergencia nacional, a facilitar ao goberno, eu creo que lle complicaría moito esa expectativa. De feito, Inés Arrimadas hoxe xa dixo que nos iban a sentar a falar da posibilidade de investir a Sánchez, non? Outra cosa é o que vai a pasar no Partido Socialista e o que pode facer Pedro Sánchez, non? Porque a trayectoria de Pedro Sánchez é a que é. É dicir, gana primarias e gana eleccións pola esquerda e depois, cando chega ao goberno, se olvida un pouco de que ganou pola esquerda e intenta como centrarse, non? Non é a primeira vez que vemos este movimento. Eu supoño que despois de ver as consecuencias de olvidar que os votos que te levaron a ganar as primarias ou a tal, te levaban nunha dirección e tú quixeches ir na outra, supoño que terá aprendido algo desa lección e supoño que se dará conta de que onte non lle berraban lo de con Rivera no por casualidade. Entón, eu, de logo, a corto medio plazo, quero decir, nos próximos 2-3 anos, descarto completamente a posibilidade de que haya un pacto PSOE e Ciudadanos. Igual que descarto completamente que o PSOE poda gobernar en solitario. Eu creo que o PSOE é algo que non acaba de entender. Esto que acabamos de ver, esto es la nueva normalidad. Esto de los gobiernos en solitarios acabaron. Non sabemos para canto, pero se acabaron. A partir de ahora, ganar as eleccións vai ser ganar con 120, 121, 122 diputados e xa non depende. O de gobernar en solitario vai depender de que o outro che deixe. E neste caso a mí me dá a sensación de que Podemos esa pantalla ya la pasó, ya le dejó gobernar en solitario al PSOE estos 10 meses e ahora evidentemente, eu creo que vai poñer como condición necesaria pues entrar no goberno, non sei se formalmente, mas informalmente, a través de independentes, a través de xente próxima a Podemos. Entón, eu creo que vamos, polo menos, na primeira mitad da legislatura, a un goberno de esquerda e non monocolor. O que pase nesos 2 anos dictaminará a supervivencia do goberno, como vai a economía, o estado do país, etc. Intuyo eu. Se me permites unha matización, non? Estando de acordo no esencial. Bueno, aparte que me chama... Ese era o problema do bipartito, que estamos de acordo no esencial, pero sempre había unha matización. E ahora ímonos pelear. Sempre había unha matización. E ahora ímonos pelear, efectivamente. No, estou de acordo no esencial. Chámame a atención, quería decir, chámame a atención que despois de decir Ciudadanos nunca vai pactar co PSOE, non? Xa Inés Arrimadas o dixo claro, ou seja, a que chamaba, con moita razón a Abascal, la veleta naranja, esa nunca pacta, e pois di, outra cousa é o PSOE. Home, eu creo que credenciales de cambios e de veleta ten máis, desde logo, Ciudadanos adquirida que Pedro Sánchez hasta ahora. Pero me quería referir a eso. Quería me referir porque antes vostede falaba de o poder con mayúsculas.
o que os vellos do lugar chamamos os poderes fáticos, non? Que xa non se utiliza esos términos, pero a min siguen gustando. Ou seña, o IBEX, a gran empresa, a dereita sociolóxica, en realidade, a dereita empresarial, etc. Non? Claro, esta claramente aposta por un pacto PSOE e Ciudadanos, sin dúbida. Por qué? Home, pois que intentan recuperar, digamos, nun pacto de salón entre esos dos partidos o que perderon nas urnas. Porque as urnas foron claras. As urnas din, oiga, que goberna a izquierda. Claro. Eso está absolutamente claro. Por qué? Porque as urnas, por exemplo, que fan esos 7,5 millóns de votantes que apoyaron ao Partido Socialista? Estánlle dicindo, Pedro Sánchez, aprobamos a tua política ou a que atisbábamos, aprobamos o que ti fixeches ou intentaches facer en Cataluña, aínda que fracasaras, aprobamos os teus benres sociales, aprobamos o apoio que che estaba prestando Pablo Iglesias, quer dizer, con todos os erros que se queira, con todos os matices, eso que están dicindo as urnas. Estamos contigo neso. Por lo tanto, esos que decían onte que berraban ali diante da sede con Rivera non, é a expresión de 7,5 millóns de votantes. Obviamente, non era anecdótico, non? Claro, obviamente, se o PSOE se mete nese pacto, esos 7,5 millóns, a maior parte deles están o día seguinte Podemos, non me cabe dúbida. Pero é que lle pasa exactamente o mesmo desde outro punto de vista a Ciudadanos. Ciudadanos, oiga, nos 4 millóns de votantes votámoste porque dixeches que con Pedro Sánchez jamás, con todo o que representa nunca, e polo tanto non nos traiciones. Polo tanto, non é o que queiran facer os dirixentes, é que é imposible desde ese punto de vista. Outro matiz que metería despois xa, se o goberno monocolor é posible ou non. Eu estou seguro que desde logo non vai haber pacto de esquerdas, que vai haber goberno monocolor, polo menos, hasta as eleccións autonómicas xerais. Por qué? Porque eu supoño que o que si espera o Partido Socialista é deixar as portas abertas e pretender que Ciudadanos abra algunha, que vaya retirando algún veto. Se non a Pedro Sánchez, polo menos, pois que sei, o Ángel Gabilondo, que é o candidato seu en Madrid, ou noutras comunidades, ou noutros concellos, porque evidentemente a situación que se crea ao día seguinte de pactos é moi complicado para o Partido Socialista se só ten a posibilidade de pactar con un partido en declive como é Unidas Podemos. Por lo tanto, desde logo que non vai haber pacto. Por aí é que o PSOE vai manter as portas abertas como hasta ahora, e vai dicir a Ciudadanos, bueno, vale, con Pedro Sánchez non, pero vai abrindo as portas, que tamén lle convén, porque de feito, cando se estaban nas primarias da dereita, parece bastante claro, e xa veremos nos análisis que vayan saindo estes días, que Ciudadanos medrou moito no último tramo, fundamentalmente desde que empezou a golpear directamente ao mentón de Pablo Casado. E no momento que empezou a decir, bueno, eu con estos señores hasta certo punto tampouco, ustedes tamén son a bella dereita, etc. Claro, intentando desatarse do que xa todo, que decía antes Domingo San Pedro, da Plaza Colón, do veto que despois impuxo o PSOE, de Andalucía, etc. Por lo tanto, aí é onde está o xogo. Pero vamos, polo demais non hai posibilidade de que frutifique ese pacto. O do goberno monocolor xa veremos. Eu que penso é que isto acaba de empezar, non? De alguna forma. Pedro Sánchez é unha persoa que levanta pasións e animadversións casi a partes iguais, non? E dende logo, se por algo se destacou, é que sempre lle dictaron moitos editoriais dentro dos grandes medios influíntes sobre o que ten que facer. Agora tes que pactar para aquí, agora tes que ir para a casa, agora tes que facer isto, agora tes que facer o outro, non? Os propios editoriais incluso se contradicen entre eles, non? Fúmolo vendo nestes últimos anos, é dicir, un home que estuvo morto e que viveu 2 veces e todo eso, pois evidentemente dixeronlle de todo. E agora hai que estar atentos ás páxinas de Expansión, de 5 días, de Financial Times e tal, ver o que van dicindo eses editoriais. Eu coincido con Fernando e tamén co que se apuntaba de que realmente pode haber unha predilección, pode haber, non, hai na seguro, do gran lobby económico, non? Do mundo do IBEX, pois por unha coalición nesas coordenadas, unha coalición entre
o PSOE e Ciudadanos. E máis, atreveríame a dicir que casi é un goberno que gustaría aos ollos da Unión Europea desa tecnocracia non instalada en Bruselas, porque un goberno sería bastante guiadiño para levar a cabo, bueno, as reformas que hai que levar, para manter a España na senda da estabilidade orzamentaria, para facer os axustes que hai que facer, etcétera, etcétera, etcétera. Por tanto, pola mesma razón que despois dun debate, aínda que uns podan ter unha opinión distinta, a prensa de forma mayoritaria e os que están ayornados, digamos, controlando o aparato mediático, económico, etcétera, etcétera, declararon ganador a Albert Rivera, pois con mesma van a optar por esa vía de goberno, non? Pero iso é, e neso coincido con Antón, é totalmente imposible agora mesmo, non? Imposible porque o Partido Socialista todo o que acaba de reconstruir agora mesmo con este movimento para o que están mirando tamén boa parte da socialdemocracia europea, non? Unha socialdemocracia derrotada en case todos os países, non? Víamos onte en redes sociales, en Twitter, moitas felicitacións cara a Pedro Sánchez chegando de varios países, non? É dicir, é algo que se está observando, si renace ou non renace a socialdemocracia en España. En fin, pois, de alguna forma, tamén a están mirando e, dende logo, non vai a renacer pactando da noite para mañán con Ciudadanos, que está asociado agora mesmo claramente situado nas coordenadas da dereita, non? É algo que non entenderían os electores do Partido Socialista. E despois gustaríame facer un apuntamento moi interesante, afondar no que dicía Antón, que tamén é contraproducente para a estrategia propia de Ciudadanos. É dicir, se Ciudadanos aspira a liderar, a ser a nova dereita, a ser el PP pero engaseado, e a convertirse, a ocupar todo ese espacio, non, a forza preponderante nesa nova dereita, pois evidentemente o que non ten que facer é pactar co Partido Socialista, non? Por tanto, eu tamén considero que a corto e medio prazo ese acordo vai a ser imposible, e ademais vexo que nin siquiera é necesario, porque despois de ver a Pedro Sánchez gobernando con 84 diputados no Congreso e cunha maioría absoluta en contra no Senado que lle podía tumbar calquera cousa, que ahora se lle pon todo de cara, é dicir, ten unha maioría afín no Senado que non lle pode bloquear nada en termos orzamentarios, e ten diferentes a mesa do Congreso, eso iremoslo vendo tamén estes días, e ademais, pero dentro do que é o propio Congreso dos Diputados, ten diferentes combinacións de maioría para poder, que lle interesa aprobar cuestións de contido económico, pois pode facer unha maioría para un lado, que lle interesa aprobar cuestións de tipo máis, cun eixo máis social, bueno, pois pode bascular cara a outro, non? O que pasa é que hai un cambio que é importante, cando tes 74 diputados e as leyes non saen, é culpa túa, é culpa dos outros. Cando tes 122 e as leyes non saen, é culpa túa. É dicir, la excusa de que só ten 84 diputados ya non está. Entón, ahora, se non eres investido, será culpa tuya. Se non recibes os votos, será culpa túa. Se as leyes non salen, será culpa túa. Que eu creo que é algo que no PSOE non acaban de entender. O sea, esta tormenta perfecta que lles permitiu gobernar durante 10 meses, pasou, se foi. Entón, ahora tes 122 diputados, eres o único que pode gobernar, e se non consigues os votos para a investidura, será culpa túa. E se as leyes non salen, será culpa túa. E xa non terás as cousas que só ten 84 diputados. Non, ten usted 122 e ten posibilidades de pacto as que queira. Que eu creo que é o que vai na dirección de que non quede máis remedio que aceptar un goberno non monocolor. O que non ten por que ser necesariamente un goberno de coalición. É dicir, pode ser un goberno con ministros hoy onde se incorporen personalidades independentes, pero que sean próximas ao socio prioritario que pasa o Podemos. Ou que se incorpore a xente de Podemos e de Unidos Podemos aos segundos niveles, non? O todo o entorno da administración. Vamos, a posibilidade de gobernar en solitario eu a descarto tamén, precisamente por eso, porque estamos nun escenario novo, e agora se non gobernas a culpa toda. Eu, por aportar, por ser un contrapunto e coincidindo coas análisis feitas,
creo que sí que Pedro Sánchez vai intentar aplicar o seu programa máis social, co que a xente lle deu esta victoria, pero quería recordar, porque a memoria está para iso, que Zapatero tamén aplicou un programa social na súa primeira legislatura e cando Europa lle mandou parar, tivo que aplicar recortes e pactou o cambio da Constitución co Partido Popular, o artigo famoso do 155, e creo que houve moito electorado que se sentiu traizoado. Creo que Pedro Sánchez, despois de todos os vericuetos que lle levou a iso, recuperou esa confianza, pero eu, como escéptica persoa, vou deixar aí a ver se non se volven a trizoar o eleitorado e a cidadanía, porque cando mandan parar a veces de arriba, todos sabemos que quen manda, non? Era a miña aportación que quería dar. Eu, estando de acordo con todas as análisis que fixeron os complementaristas de que o triunfo do Partido Socialista e a debacle do PP se debía, en parte, á reunión de Colón, á forza das mulleres, e á fragmentación da dereita e o triunfo dos nacionalistas. Eu penso que se nos retrotraemos 9 meses atrás, eu penso que a maior culpable da derrota do PP foi Mariano Rajoy. Mariano Rajoy se houvese presentado a dimisión cando foi a moción de censura, en ese momento, penso, non sei, non son un especialista, que quedaría Soraya, la vicepresidenta, habría unas elecciones convocadas, y no es lo mismo manejar unas elecciones desde el gobierno que desde la oposición. Y pondrían, primero, no se fragmentaría tanto el PP, porque seguro que no habría primarias, y entonces entraría seguramente nuestro presidente gallego, o bien la Soraya, y no se produciría esas primarias que desmembraron totalmente y acabaron con esa cabeza que ayer cayó decapitada. Vou comenzar eu, se os parece. Claro, se nos retrotraemos á moción de censura de Mariano Rajoy, que o escenario sería tan diferente que todo o que acabamos de falar agora mismo que non tería pasado na historia. Entonces, podemos... a culpa de Mariano Rajoy e entonces a culpa foi de Zapatero no seu momento. Entonces, coincido con vostede en que, evidentemente, o escenario sería moi distinto se Mariano Rajoy tivera presentado a súa dimisión. Estaríamos nun escenario completamente distinto, pero non sou capaz de prever o que tería pasado se non pasara o que pasou. Sí que creo que si efectivamente Soraya Sáez de Santamaría fora candidata do PP, neste escenario tal e como aconteceu, a situación sí que sería distinta. Non sei cal, pero creo que sería diferente. Entre outras cousas, e vou aquí a volver a reivindicalo, porque é unha muller, e ainda que solamente sexa por iso, creo que sí que tería outra visión e concitaría outros apoios que neste caso non foron posibles, pero porque se derivou todo a campaña, incluso todo o discurso a certas cuestións que igual non se terían derivado. Eu, seguramente, se hoxe lle preguntamos a moitas persoas que nin siquiera van a estar no Parlamento, o sea, ni no Congreso, ni no Senado, ahora recordo a senadora que foi a nosa expresidenta do Parlamento, do Parlamento galego, se lle preguntan polo discurso que tivo Casado en algúns temas, seguramente se lle botaría as mans á cabeza. Entonces, creo que o escenario é tan diferente o que tería pasado que analizalo é moi difícil. Se lle pode botar a culpa, bueno, todos tamén lle podemos botar a culpa a Dan e Eva, pero sí que lle dou a razón. Eu, como xa sabe todo o mundo, cando se menciona a mi Mariano Rajoy, non pode ser objetivo. No, é dicir, non tuvo a culpa, Mariano, non. Primeiro, eso da dimisión é un mito. É dicir, o PNV lle dixo por activa e por pasiva que iban a apoiar a moción de censura porque non podían seguir mantendo un goberno do Partido Popular despois da sentencia, con Rajoy e sin Rajoy. Entón, eso de que se hubiera dimitido hubiera seguido gobernando el PP, non. Porque o PNV lle dixo,
48 horas antes, que non. O sea que chegaron á conclusión, por qué? Porque chegaron á conclusión de que, ainda que apoyaran esta moción de censura, 2 meses despois Ciudadanos iba a presentar outra, que xa teña anunciada, e esa iba a salir. Pensando aparte de eso, eu creo que é exactamente todo o contrario. É dicir, o Partido Popular, se algo aprendeu nestas... Eu creo que nestas eleccións o Partido Popular se dirimía, digamos, unha cuestión esencial, ¿no? Que ten que ver con eso que se llama las almas de los partidos, ¿no? ¿Quién gana as eleccións? ¿El aznarismo o el marianismo? Y ganamos elecciones cuando nos ponemos duros y chulos y españoles y los principios y para arriba y para abajo y tal, o cuando adoptamos unha actitud máis pragmática, máis centrada, con menos aristas. Y bueno, eu creo que as evidencias empezan a ser moi contundentes. O Partido Popular gana cando se achega ao centro e perde cando vai aos extremos. Entón, eu creo que se alguén perdeu as eleccións no Partido Popular onte foi Aznar, porque resucitaron a Aznar para evitar a debacle do Partido Popular, e se produxo unha catástrofe, se produxo unha absoluta catástrofe. E a experiencia que temos das dúas eleccións anteriores é que el último líder que ganou elecciones para o Partido Popular se chamaba Mariano Rajoy, e as ganou nunhas circunstancias extraordinariamente difíciles, xa con Ciudadanos competindo, e non só as ganou, sino que conseguiu mellorar os resultados na segunda, porque iso é algo que se olvida. Pero Mariano Rajoy obtén mellores resultados no 2016 que no 2015. O sea, estaba perdendo votos, sí, pero estaba invertindo a tendencia. E ese eu creo que vai ser o debate que se vai abrir, Alfonso Alonso, onte pola noite. Tenemos que volver al centro. E ese é o debate que se vai abrir no Partido Popular. Si me permites, esta vez para asumir absolutamente todo sin matices, ¿no? No, vou poñer algún exemplo, non destas eleccións. Sempre empezas así, pero despois... No, de verdade, no. Sempre hai algún matiz. Sí, no, decir, eu que creo que iría mellor, aí sí que eu podría case afirmar, tampouco indemostrable, claro, con Soraya Sáenz de Santa María, quero decir, con a continuidade de Rajoy ou do rajoyismo, non? Porque efectivamente nas eleccións de onte é curioso, o que sube da dereita é o que se aproxima máis ao centro. Claro. O que sube e o gana polas eleccións é o que se aproxima máis ao centro da esquerda, ou seja, claramente o Partido Socialista. Pero hasta no nacionalismo que decía antes Antón, pasa outro tanto. En Cataluña, dentro da Cataluña nacionalista, quen se impón é a Esquerra Republicana, máis pragmática frente ao irredentismo de Puigdemont Torra. Quen se impón na parte na Cataluña españolista ou constitucionalista, como lle queramos chamar, é o Partido Socialista moito máis moderado frente ás opcións de PP, que queda desaparecido prácticamente, non? É unha constante. Nestas eleccións está moi claro que frente á crispación que se intentou transmitir, e eu responsabilizo fundamentalmente a dereita deso, pois o povo non respondeu, dixo, non, mantúvese nunha zona templada, claramente, as eleccións, dixo, mire, isto non vai con nós, isto é cousa de políticos, esa crispación non é real, non creemos que Pedro Sánchez pactara con os separatistas, nin que esteña con un pé fora da Constitución, nin que seña un golpista, non o creemos, sencillamente. Sigue nos parecendo que o Partido Socialista sempre está aí nunhas posicións moderadas, constitucionalistas polo menos, non? Sí. O sea, bueno, de acordo en todo, non? Sí, sí. Bueno, eu aparte de concordar en prácticamente todo o que acaban de dicir, sí penso que a figura de Mariano Rajoy vai a ser máis posta en valor do que o foi mentras era presidente, e cada día que pasa no Partido Popular máis valor vai a ter a súa figura, non só porque todos sabemos, unha persoa non está casi 40 anos en política, ademais en primeira liña política, como estivo el, salvo cando estuvo de registrador por aí por Santa Pola e tal, pero unha persoa non está 4 décadas é que Mariano Rajoy estaba fundando o Parlamento Galego, non? Era membro da mesa no Parlamento Galego cando se fundou aí en Xalmírez, el xa estaba aí, era o diputado máis novo, non? Mariano Rajoy non é un tipo que dimita e marche correndo. Sí, solo lle falta ser papa. Claro. É o único que falta.
Ti ben sabes, Fernando, que non é un tipo que dimita, porque hubo que derribalo xa cunha moción de censura aquí en Galicia e ahora ocurriu o mismo, non? Por tanto, Rajoy era vicepresidente de Albor, non? Por tanto, non é unha persoa que se vaia facilmente, pero sí sabemos que tiña certa habilidade en escapar dos asuntos delicados. Todos sabemos cando se abreu un debate sobre o aborto con Gallardón, los leonatos, patatín patatán, o que fixo Mariano Rajoy. Colleuno, traca, meteuno no caixón e Gallardón deixou de ser ministro. Dali a pouco, iso vímolo todos. Agora todo o contrario, Pablo Casado abre o sel porque el sabe mucho de todas esas cosas e sabe los votos que hai aí. Bueno, pois, eu penso que, en fin, máis que Mariano Rajoy foi o responsable, eu penso que el tivo certa capacidade e incluso habilidade, porque algunhas tiña, de ensanchar ou manter ancha a base do Partido Popular, mentras el estivo, dende logo. Mire, por ali pediu unha palabra, eu non sei se por agilizar, digamos, non, o coloquio, é mellor que se dirixa a un da mesa para que non falemos todos, porque senón vamos falarnos todo e non van falar vostedes nada. Bueno, yo quería enlazar con algo que ha dicho Beatriz. A mí me sorprende que tanto en esta mesa como en general en toda la campaña electoral no se ha hablado para nada de Europa. Y realmente, como ella decía, Europa es la que va a mandar desde el punto de vista económico, como pasó con Zapatero, etcétera, etcétera. Luego las elecciones europeas e incluso el pensar en pactos, tiene que estar Europa por el medio y eso es algo que no se está diciendo, que se está obviando totalmente y no lo entiendo. Eu non sei se vai dirixir a alguén, pero creo que Domingos San Pedro... No, Domingos, digo, porque como fui corresponsal tantos anos alá en Bruselas, non? Pero seguro que ten unha información. A ver, falar de Europa así en sentido amplo é unha cousa bastante árida para falar, é dicir, ni siquiera non hai Europa, ao fin e ao cabo casi é un sumideiro a donde van a parar, é dicir, cando un político en clave nacional, en política doméstica, ten que tomar unha decisión complicada, botalle a culpa a Europa. Iso é Europa. Cando alguén ten que facer unha reconversión de algo, unha reforma tal, tomar unha medida un pouco dolorosa, iso é Europa. Europa nunca é en positivo, porque os países, os Estados membros, se encargan de que Europa non sea en positivo. Ten aspectos positivos, pero Europa véndese moi mal. E o feito de que se vende moi mal é que Europa está como está, non? Dende que foi rexeitado o Tratado Constitucional para Europa a principios do novo milenio, creo que no ano a partir do ano 2002 en Francia, Holanda, dende que eso foi rexeitado, en fin, pois non hai unha capacidade de facer un debate transnacional europeo. Pode máis a situación de cada país. Por que? Pois porque os propios gobernos nacionais e porque os propios partidos, os eixos dos seus debates son en clave nacional. Non hai ningún país que... Bueno, sí, o mellor Macron, por intentar ter un pouco de proyección europea, pois fai un artigo falando de Europa en todos os xornais relevantes de Europa, pero iso non é facer un debate europeo, é intentar ter unha proxección da túa imaxe persoal para intentar gañar na casa. É dicir, Europa é para todos unha especie de pretexto, e incluso témome que agora que vai haber campaña municipais e europeas se vai a falar moito máis dos concellos do que se vai a falar de Europa. O certo é que non hai casi un interés, unha constelación de todos en non facelo, non? Eu, simplemente é que xa non ten moito sentido falar de Europa, porque Europa xa non é un apéndice da nosa política. É dicir, cando se fala de política económica se está falando de Europa, cando se fala de política fiscal se está falando de Europa, cando se fala de política migratoria se está falando de Europa. É dicir, boa parte das nosas políticas xa non son políticas puramente domésticas, e a hora de debatir un modelo de fiscalidade, un modelo presupostario, un modelo económico, de que xa estás debatindo sobre a propia idea de Europa e
É dicir, xa está institucionalizado. Antes, fai 15 ou 20 anos, o mellor tiña máis sentido facer ese aparte, non? Porque estaba a política nacional, o estatal e a política europea. Pero agora xa está imbricado de tal maneira que os debates económicos, cando se fala de política económica, é que xa non ten sentido abrir un apartado Europa. Por qué? Porque fagas a política económica que fagas, van a ter que explicar, van a ter que defender e van a ter que sacar adiante en Bruxelas, ou cando falamos de política migratoria, o mismo. Entón, eu creo que non é que non se fale de Europa, é que xa non hai ese apartado na nosa política porque xa forma parte da nosa política. O sea, xa está institucionalizada na nosa política. Entón, cando falamos de política, cando falamos de políticas, falamos de Europa. La pregunta va para Antón. Antón dijo que en el resultado de las elecciones de ayer ganó el nacionalismo. Bueno, fue uno de los ganadores, sí. Bien. Sí. Menos en Galicia, claro. Sí, claro. Bien, esa es la cuestión que quería plantear, que esa victoria estrepitosa del nacionalismo en Cataluña, en el País Vasco y en Galicia. Sí, perdón. No, que decía que esa gran victoria del nacionalismo en Cataluña o del nacionalismo en el País Vasco. Y en Cantabria. Y en Cantabria. Y en Cantabria, que soy cántabro. Sí, pero en Galicia, ¿qué ha pasado? Bueno, primeiro, en Galicia o Benegado doblou os votos. Pasou de ter 40 e pico mil votos, creo, nas últimas xerais, a 90 e pico mil, e non lle chegou. Bueno, eu creo que hai unha multiplicidade de factores aquí, non? É evidente que unha parte do nacionalismo, do sentimento galeguista, ou como queramos chamar, se sinte representado polo PP, pola idea que pode representar o PPDG e polo que representa Núñez Feijóo, e esa absorción que se produxo na era Fraga que se quedou, digamos, co espacio do que era a antiga coalición galega, pois aí sigue, e se sinte máis representada polo PPDG que por calquera outra opción que houve en riba da mesa. Pois eu creo que é evidente que a división e a fracturación que se produxo primeiro no BNG e despois, unha vez digamos, na escisión ou no que se foi do BNG, que a súa vez se volveu a escindir, pois ten moito que ver ca explicación dos resultados, non? A pregunta é hasta que punto eso é puramente conxuntural e é algo que, digamos, é unha crisis que ten saída e que ten solución e que efectivamente o nacionalismo vai ser capaz de manter un espacio e vai ser capaz porque xa pasamos por esta, non? Cando a Asamblea de Riazor e todo aquilo, bueno, o nacionalismo galego xa estuvo a borde do abismo varias veces, non? A diferencia do franquismo, a única diferencia é que non hemos dado un paso al frente todavía, como no discurso aquel famoso de Franco, non? Decía, españoles hace 20 años estábamos al borde del abismo y gracias a Dios hemos dado un paso al frente. Entonces, pero creo que tamén ten que ver co que somos. É dicir, que, bueno, este foi un país que tuvo a vontade no seu momento de ser nación, ou unha parte moi significativa tuvo a vontade de ser nación, e a mellor, pois, xa non é tan claro que teñamos esa vontade, e nos sentimos máis cómodos, digamos, máis cerca de Murcia, con todos os meus respetos para Murcia, ¿no?, que de Cataluña ou de Euskadi, ¿no? Entón, eu creo que se xuntan os elementos, digamos, conxunturais, pero tamén eu creo que hai unha reflexión máis profunda e máis estructural, ¿no? Que ata que punto, bueno, as nacións é algo que se construe, ¿no? E ao mellor en Galicia a xente cansouse dese proceso de construcción, ¿no? Bueno, non son socióloga, pero quería aportar solamente unha cousa a esta pregunta. Os votos de BNG e En Marea non sumarían suficientes para conseguir escano, que son as dúas partes máis nacionalistas. Evidentemente, se se unise todo iso con En Común, Unidas Podemos, o resultado sería distinto. E neste punto quería dicir que hai moitos anos non existía En Común, Unidos Podemos. O que había era a Esquerda Unida aquí en Galicia e era absolutamente residual. Entón eu sí que creo que o BNG no seu momento concitou moita sensibilidade galeguista, non nacionalista, que é o voto que agora quere recuperar e o que leva apelando toda a campaña electoral a súa líder, Ana Pontón.
pero ahora mismo o espazo político está dividido en dous. Na parte está Unidos Podemos, que está a Esquerda Unida, que antes aquí era residual, como veño de dicir, e BNG e o que se marchou do BNG, que ahora mismo está en Marea, e moitos que non están nin nun sitio nin outro, e que a ver quen os leva, non? Para onde se van, porque hai moita xente que estará pensando en voltar para a súa casa. Veremos o que pasa nos próximos meses, van a ser nese sentido moi decisivos. Creo que nas autonómicas vai haber unha recuperación tamén do nacionalismo, pero claro, nunhas eleccións de ámbito xeral, sí, eu creo que sí. Creo que sí que vai haber con respecto ao que houve ata agora, que foi retrocesos, porque aínda que o BNG celebrara como unha victoria o resultado das autonómicas, perdeu. E muller, non? Non, eso dixe sin ti, eu non. Resulta un pouco ofensivo que digas eso. Non, quero dicir que bueno, xa me perdeu. Xa está. Sí, aquí me dis un pouco. Bueno, yo, ya que ha salido el tema de los nacionalismos periféricos, digamos, me interesaría a Antón Losada hacerle una pregunta, una cuestión y tal, ¿no? Llevaba ya varios días Antón diciendo en varios medios de comunicación que España no se puede gobernar sin contar con los nacionalistas, con lo cual yo estoy completamente de acuerdo, y que estas elecciones han demostrado efectivamente eso, que no se puede, que hay que contar con ellos, es evidente y tal, ¿no? El problema es el siguiente, el problema es que yo no sé si ellos querrán formar parte de esa tal. Yo me imagino que para contar con ellos y para gobernar habría pues, que reformar la Constitución, seguramente, habría, no sé, incluso habría que introducir el derecho de autodeterminación en la futura Constitución o cosas del tipo, cosa que es muy difícil que se pudiera aceptar eso. Pero bueno, suponiendo que se aceptara, es que ellos ni siquiera en eso estarían de acuerdo. Es decir, ellos no quieren una Constitución española. Ellos no quieren una Constitución que no sea la propia Constitución catalana o, eso ya muchísimo más lejos y tal, la Constitución básica, ¿no? Entonces no quieren la Constitución española, ni esta ni otra, ninguna quieren. Entonces, ¿cómo hacemos? Ese es el tema. O sea, yo estoy seguro de que efectivamente hay que contar con ellos y que sería una magnífica noticia poder incorporarlos, digamos, a un proyecto del Estado, ¿no? Pero es que no quieren estar en el proyecto. Lo han dicho por activa y por pasiva, de una manera y de otra y tal. ¿Qué hacemos? Esa es mi pregunta. Bueno, é que eu creo que tamén na forma mesmo de expresar a pregunta está parte do problema, é que eu creo que non será unha cuestión de non queren participar neste Estado, nun Estado basado nunha idea de la soberanía nacional reside en el pueblo español e é indisoluble. Neso non queren participar, é que eu tampouco quero participar, eu sou nacionalista e tampouco quero participar neso. Entón, o mellor, o que hai que plantearse son outras definicións e outras formulacións, outro modelo de Estado, outra definición da soberanía, ir hacia estructuras moito máis descentralizadas, menos xerarquizadas. Por exemplo, Estados Unidos, que eu creo que é un país que aquí nadie va a poner en duda que é un país unido, as constitucións dos Estados non necesitan ser ratificadas ni por el Senado ni por el Congreso de los Estados Unidos. O mellor, non sei, por poñer un exemplo, non? O mellor, ese é un modelo que se pode trasladar aquí. E o mellor, non o sei, pero o mellor os nacionalistas catalás ou os nacionalistas vascos sí estarían dispostos a participar nese modelo de Estado, onde as súas leis fundamentais non tuveran que pasar polo refrendo dun Parlamento español, por exemplo, como pasa, insisto, nos Estados Unidos, que, home, non me parece que é un exemplo de república a punto de disgregarse, non? É dicir, eu creo que non queren participar nun Estado onde non se lle recoñece a súa carácter nacional, que son nacións. E todo se plantea en términos de os damos, non? Como se foran, tú pide que te doy, tú pide que te doy.
Entón, eu creo que ese é un dos debates que eu creo que se vai a plantear no futuro, que hasta que punto se pode seguir gobernando España nas actuales circunstancias, ou hasta o punto realmente necesitamos abrir un proceso e redefinir o que decía antes, que decía Yulene, creo que ten razón, ¿no? Que é isto que chamamos España, ¿no? Entón, claro, non que, digamos, usted ten unha idea de España, eu seguramente teño outra, Rufián ten outra, Puigdemont ten outra. Bueno, pois se trata de buscar se hai un espacio onde podamos compartir ou comprometernos, cedendo, chegando a acordos, etc. Eu, o que sí creo é que hai unha reflexión que mellor hai que abrir, non? A dereita española realmente cree que pode gobernar España sendo a cuarta e a quinta forza política en Euskadi e Cataluña? Mas usted cree que se pode gobernar España sendo a cuarta ou a quinta forza política en Euskadi ou en Cataluña? É que non é unha cuestión de si queremos ou non contar con ellos, é que forman parte desto. E o que che están dicindo é que isto non. Ou me reconoce usted mi carácter... E iso eu creo que é o debate que temos que abrir, e iso é un dos desafíos que vai ter que afrontar Pedro Sánchez, porque unha das consecuencias dos resultados desta noite, da noite anterior, é que por primeira vez hai un presidente que ten esas ferramentas para iniciar ese tipo de proceso. A cuestión é se vai facer ou non. Ahora, eu creo que o que é absolutamente insostible no tempo é a situación actual. E que non se pode gobernar... Isto que chamamos España, sin os nacionalistas, non se pode gobernar. Lo que yo iba a decir, vamos, en parte lo contestó Antón. Me refiero, en esta campaña, por ejemplo, que las tres derechas se pasaron, que era como un insulto, el decir que Pedro Sánchez iba a pactar con los terroristas y con los independentistas. Vamos, con los batasunos y con los independentistas. Resulta que en Euskadi ni Vox, ni Ciudadanos, ni el PP tienen un diputado. Algo pasa, algo raro pasa. En Cataluña saca el 15 diputados, saca RC. Apoyan al PSC, que aumenta porque es el que ha tendido puentes para un posible arreglo. Entonces, lo que nos tendremos que plantear desde fuera, que igual es que son distintos y piensan de distinta forma. No que no quieran una constitución o la quieran. Lo que no se puede hacer es insultarlos de la forma como se les insulta. Batasunos, terroristas, independentistas. Porque después recolectamos esta manada de votos. A cualquier persona de la mesa, quería saber si conocían alguno a Mr. Oráculo Iván Redondo y si en el fuero interno del presidente va a seguir pesando más su opinión que el Comité Federal del PSOE. Esa es la primera pregunta. Y segundo, a la introducción de lo que han comentado los compañeros del nacionalismo, creo que el señor Urkullu es un hombre de Estado, no soy del PNV, se da cuenta de que el 70% de las conclusiones que tiene que sacar en su gobierno están limitadas por Bruselas y se siente en una situación comodísima. Tanto es así que en Euskadi nunca el sentimiento independentismo puro ha sido tan bajo. Y él sigue sacando transferencias. Está comodísimo. ¿Alguno conoce a Iván Redondo? Yo sí. Perdona, sí, antes de que contestes, Antón, xa que o conoces. Mira, podemos facer outra pregunta máis, pero acabamos de comunicar que se nos remata o tempo. Entonces, unha vez contestada esta, sí, quedaríamos outra posibilidad solo. La pregunta que quiero hacer es sobre el grupo de Vox. Yo, en contra de una de las opiniones que se vertieron desde la mesa, creo que un grupo de 24 personas no es desdeñable. Entonces, la pregunta que yo hago, un poco la cautela, es si no se está precisamente jugando con el pánico que inspira pues esas siglas,
y la posibilidad de que precisamente desde de una talla tan importante como es el Parlamento, y repito, 24 votos no son desdeñables, si eso pueda servir, digamos, de trampolín, de espoleta para futuras adhesiones a ese grupo. Es decir, en fin, no sé realmente lo que piensa alguno de ustedes sobre este tema. Gracias. Antón, Iván Redondo. Sobre o tema de Iván Redondo, si o coñezo eu creo que hai dous políticos en España os que se infravalora sistemáticamente. Un era Mariano Rajoy e outro é Pedro Sánchez. Eu os coñezo os dos e podo garantizar que son persoas con criterio propio e capacidade de decisión. Igual que se mitificou a figura da Rogla de Arriola sobre a súa ascendencia sobre Mariano Rajoy, que é unha das persoas menos influenciables que eu coñecín na miña vida, se está mitificando a influencia que ten Iván Redondo ou outros asesores dos que se falan tamén. Son unha persona de Pedro Sánchez que desde logo toma as súas propias decisións e ten o seu propio criterio. Así que se difire do Comité Federal é porque cree que lle convén, non porque yo diga Mengano ou porque yo diga Zutano. Eu respeto o asunto de Vox. A ver, eu coincido que non é nada desdeñable un grupo de 24 diputados, porque equivalería a 5 grupos parlamentarios de 5 diputados prácticamente. É dicir, é unha cantidade suficiente para poder situar un discurso que ademais, na miña opinión modesta, pero é a miña opinión, parece un discurso velenoso para a sociedade, pero é unha oportunidade dalles un trampolín realmente para, dentro do Congreso, actuar de correa de transmisión. E ademais sabemos, porque estamos comprobando, que teñen certa habilidade en aproveitar os espazos que teñen e tamén en aproveitar os espazos que non teñen. Por tanto, o mismo zurran para un lado que zurran para outro, a la derechita cobarde e a la izquierda traidora, e, por tanto, ese discurso antisistema, non? En gran medida, esa apropiación, ademais, fiado co anterior, esa apropiación tan particular da idea de España e do que ten que ser España, pois eu penso que moi nociva para o futuro do país, moi nocivo para, polo menos deixar asentada unha convivencia entre sensibilidades diferentes de todos os españois, e creo que penso que é importante a forza coa que irrumpe no Congreso, e penso que vai ir a máis. É unha forza que acaba de chegar, acaba de asomar, pero agora hai eleccións, teremos pronto eleccións europeas cunha circunscripción única a nivel de Estado, donde Vox, por exemplo, posiblemente non acabe sendo penalizado nos restos como acaba sendo en pequenas circunscripcións provinciais, non? Por tanto, ten marxen, ten capacidade de proxectar o seu discurso, e é máis, por primeira vez, dende España, vai a ter tamén referentes europeos cos que manexarse e crear, pois, digamos, familias políticas, discursos vertebrados por todo o continente. Por tanto, eu penso que é algo que non hai que despreciar en absoluto, non? En financiación, pola representación que vai a ter no Congreso, non hai que esquecer que agora vai a ter financiación pública por cada escano e voto conseguido. Bueno, pois con esta reflexión rematamos. Pois moitas gracias a todos.